Estamos nun coro Barría de la Maza entre os concellos de Brión e Negreira, simbolizando e querendo demandar unha tarifa eléctrica galega. Este encoro que foi feito no ano 58 é un bo símbolo da realidade deste país. Este país produce excedentariamente enerxía eléctrica, exporta cerca dun 40% do que produce e, sin embargo, non recibe ningunha regalía por esta produción. Demandar unha tarifa eléctrica galega diante deste encoro ten a súa significación. Primeiro, este encoro debe de estar cerca de acabarse a súa concesión e é o momento de reclamar, xunto con outros 31 máis encoros, que se faga algo con eles en beneficio da población deste país que se chama Galicia. Por outra parte, todos sabemos que estes encoros deixaron de pagar no ano 2007 por unha concesión especial que se lles fixo, un tratamento especial que se lles fixo, deixaron de pagar por estaren ubicados onde están e polas molestias que ocasionaron e ocasionan á poboación destes concellos, por exemplo, este. Estamos aquí para demandar unha rebaixa na nosa tarifa eléctrica da poboación deste país, unha rebaixa considerable, un 30% podería ser máis barato o recibo da luz, que é dos máis caros do Estado español. E, ademais, demandar que ese 30% podía ser tamén unha regalía que nós podíamos ofrecer para o asentamento de empresas que ben necesitados estamos dunha industrialización. Pero, alén diso, estamos para reclamar que se volva a pagar ese canon de IBI e de instalación que se debe pagar aos concellos e, sobre todo, que neste país non haxa ninguén que sufra a pobreza enerxética, é dicir, que lle seña cortado un suministro básico como é a enerxía eléctrica, que lle seña cortado porque non consigue pagalo polas súas condicións económicas.